Racing de Ferrol visitaba Lomba. Terreo noca temporada pasada, varios grandes de la categoría caerán derrotados. Leo Racing no desaprovechó un no minuto 21, xogada de combinación na que Pablo Rey habilita a Juan Martínez, que non está en fora de xogo, e o pase deste non o desaproveita Felipe. Séptimo tanto na conta particular do pichiche en solitario da categoría. Todo un cazagoles Felipe, que non perdou na primeira ocasión que se lle presentou na Lomba. Podese dicir que o Racing levou seu encontro pola inercia da súa superioridade. No segundo tempo, con menor intensidade, os locais acabaron o 3-0 tras un contragolpe conducido por Marcos Álvarez e que rematou Felipe. Pero a aprendizaxe da que falaba o técnico Luisito foi ver como o Areas, con tres goles en contra, seguiu sendo rival digno. Dous despois, o xogador catalán tamén aproveitou unha gran xogada de Felipe na área. Detalle do dianteiro e 2-0 para Céspedes. Felipe, que tamén marcou, e suma xa 17. O seu tanto chegou no minuto 83 e foi o 4-0 final. 11 xornadas suman xa sen perder os ferroláns, con 9 triunfos e 2 empates e 3 partidos mantendo a porta a cero. Felipe marcaba o segundo apenas 4 minutos despois, e logo de aproveitar un bo centro. O ex do Cerceda tirou de calidade para autosinalarse como un dos máximos candidatos a acabar como o mellor goleador da categoría. Xa no segundo tempo, Luisito botou mando suplentes para reactivar o ataque. Felipe entrou e aos poucos segundos xa engordaba a súa conta persoal de goles. Foi tras unha gran xogada entre Porati e Marcos Álvarez, que rematou o dianteiro no minuto 64. De 5 segundos, pero xa non aos 55, nunha posta en estea espectacular do Racing de Ferrol. Téntano Aira, Porati e Felipe. E este último que prosegue o seu idilio co gol, marcando o 8º da temporada. Empate no campo de Pardiñas entre os Somozas e o Cerceda. O equipo de Suso Moure comezou dominando, gozando das mellores ocasións, como a este remate de Felipe. O dianteiro do Cerceda foi o protagonista do primeiro gol. Cando encaraba a portería, o árbitro decreta penalti por agarrón de Edi. Unha pena máxima coa que non estaba de acordo o xogador local. O propio Felipe encargouse do penalti, que tivo que ser lanzado dúas veces. O árbitro mandou repetir a acción pola entrada na área antes de tempo dun xogador do Cerceda. O segundo intento, Felipe xa acadou o 0-1 para os visitantes no minuto 25. Cumprido o minuto 12, unha falta botada por Xaco valeu o primeiro gol. A pelota caeu a pés de Felipe, que libre de marca mandou a bola á rede. Era a primeira chegada clara dos de Suso Moure no partido. Aínda xogando en inferioridade, o gol espertou o equipo local. Meteuse no partido. E cinco despois ampliaba a súa vantaxe nunha xogada que naceu nun saque de banda e que contou cun grave erro de marcaxe porque Felipe conseguiu rematar de cabeza na área pequena. Leva 14 goles e este supuxo o 1-3 no campo de Pardiñas. Menudo día para que debutase no Pontevedra B o porteiro nixeriano Dele. Así estaba o campo do Roxo nun partido no que o Cerceda recuperou a primeira posición. Os 18 minutos chega o único gol do partido. Unha boa combinación do Cerceda, centro de Franqueira e remate final de Felipe. O goleador voltaba logo dunha sanción, non puido xogar diante do Ordes, e marcaba o seu gol número 15. Xa cando o encontro esvaecía, chegou o terceiro e definitivo gol do Cerceda. Felipe, sempre atento ao que pasa dentro da área, remataba o fondo da rede, un centro raso dende a esquerda. Foi o tanto que certificou a 16ª victoria do Cerceda na temporada. Agardaban un partido aberto e con ocasións entre dous dos equipos máis goleadores da terceira galega, pero impuxéronse as defensas, e niso o Cerceda é o mellor. Os de Suso Moure tiveron controlado o xogo e adiantáronse preto do descanso. Nunha acción mal defendida polo Narón, Franqueira cedeulle o balón a Felipe para que dende o punto de penalti batera a Simón. O 0-1 que chegaba no minuto 42 de partido, no primeiro disparo entre os tres paos. O Ferrol foise arriba e Felipe lograba o empate. De cabeza e con este gol que sí que imos ver de Felipe, que segue nunha boa xeira de goles, con ese 0-2, e como dicimos, despois sería unha segunda metade pois, con partido accidentado. O goleador Felipe arrastra problemas físicos, pero tivo a primeira ocasión e a segunda marcou. Nunha xogada na que o Negreira reclamou man de Marcos Suárez antes de que o balón lle chegara a Marcos Álvarez, pero o centro definitivo que se converteu no 1-2 no minuto 61. Foron os mellores momentos do conxunto ferrolán no aspecto ofensivo. E despois no minuto 19, con esa gran xogada de Juan Martínez pola banda dereita, marcaría Felipe o pichiche da categoría, 6º gol nesta campaña.
o Racing de Ferrol, que gañaba o narón nun partido no que había 21 xogadores entre as dúas plantillas que xogaran no seu ex-equipo contra o seu rival desta tarde. Na primeira metade, e tras esa recuperación de balón, Xaco é o que vai contar con Felipe, e este marca, sin dúbida, un dos goles da xornada. Perfecta a vaselina, magistral, estaba un pouco adiantado Javier. Vexan a repetición deste gran gol de Felipe, que lle daba 3 puntos, pero sin dúbida a satisfacción de marcar un bonito tanto. Desta volta, o primeiro tanto local chegou cedo. Aos 6 minutos adiantáronse os homes que dirixe Suso Moure nesta acción finalizada por Felipe. Velaí repetición do tanto do mellor poñía por diante a un dos principais candidatos ao ascenso. Felipe tivo oportunidade de poñer máis diferenzas pouco despois, cun remate que se espetou no pau da portería santiaguesa. Antes da media hora deste segundo tempo, Felipe fixo o terceiro tanto, segundo na súa conta particular. O dianteiro amosa partido a partido que ten o punto de mira ben afinado, máis aínda cando se topa facilidades defensivas como as que concedeu o Cidade de Santiago. O segundo tanto veu da man do máximo goleador do conxunto, Felipe. Foi no minuto 10 do segundo tempo, tras unha gran xogada na que a defensa non foi quen de rexeitar o coiro. Suman con este xa 8 os goles que leva marcados o xogador nesta tempada. Este é un campo complicado, sabíamos que iba a ser complicado e difícil, pero bueno, plantexamos ben o partido, xa che digo, tivemos bastantes ocasións e creo que o resultado é xusto e merecedores dos 3 puntos. Unha tarde tan goleadora, non podía faltar a aportación do mellor anotador cercedense. Felipe espertou tarde, pero con acerto, para facer os 2 últimos tantos. O 5-0 por baixo, mediado o segundo período. E o 6-0 que completaba un tanteo máis propio dun partido de tenis, xa pisando o minuto 90. O Cerceda segue a súa loita polo liderato co Deportivo B. Durísimo correctivo para un Verín que semella disposto a bater todos os rexistros negativos nesta temporada. Este é o gol de Felipe, o exxogador do Racing de Ferrol. O ano pasado fora pichichi no Racing con 17 goles que facía un empate a un. Pro Racing de Ferrol, pero tan só 4 minutos máis tarde, polo menos Felipe salvou un punto pro seu equipo, porque senón esta derrota dolería moitísimo, moitísimo no entorno do Racing de Ferrol. Aí está o centro, e Felipe tamén moi ben desmarcado, marca o definitivo 2-2. O 1-0 no 42, con golazo de Felipe. Remate espectacular do dianteiro tras o centro da banda dereita. O propio Felipe faría o segundo na segunda metade, minuto 55, falta que bota César Otero, e Felipe remata coa testa aproveitando o erro da zaga visitante. E o terceiro con Manón, con o mesmo protagonista, con Felipe, confíase a zaga do Alfaro, Jordi Antigo do Cerceda, en liña, bate o porteiro no man a man. Tamén gañou o Coruso, como dicíamos, empatou a uns no campo do Ionesa. Verán estes goles a partir das 11 no xogo na Gueduas.